Pois de novo estamos con todos vostedes e, como lles decía, nos vamos a ocupar da política municipal de Pontevedra e para eso lle damos a boa noite e a benvida a Iván Puentes como portavoz do Partido Socialista no Concello de Pontevedra. Benvido, señor Puentes, como estamos? Que tal? Moi boa noite. Bueno, empezamos e me gustaría empezar porque xa estamos nos 2 aniños da legislatura, nos quedan outros 2 hasta o 27. Si ten que facer un balance da xestión, así un pouco para que nos quede ao resto da audiencia, pero que tamén nos entendan os de Noia ou os de Ribeira de como é esta xestión dende o punto de vista de un socio colaborador do goberno de Lores. Bueno, socio non, nos non temos nin acordo de goberno, nin acordo de gobernabilidade, non? É certo que os cidadáns, cando hai eleccións, votan, deciden onde nos poñen a cada quen. Neste caso, pois, decidiron que o Partido Popular non tivese maioría absoluta e, por tanto, pois, igual que aconteceu nos últimos 25 anos, o Partido Popular non poda gobernar Pontevedra e Rafa Domínguez non sexa alcalde de Pontevedra e, a partir de aí, pois, a maioría que se suma, como se suma en todas partes, é unha maioría progresista, que neste caso suman o BNG e o Partido Socialista, non? Eu creo que se perdeu unha oportunidade de ouro despois das eleccións municipais para formar unha coalición de goberno, unha coalición na que, bueno, pois houvese un reequilibrio de forzas despois dunhas eleccións nas que o BNG retrocedeu en votos e en concelleiros, perdeu 2 concelleiros, o Partido Socialista incrementou a súa representación e, por tanto, bueno, nós o único que pedíamos daquela era poder poñernos de acordo en unha serie de proxectos a desenvolver na cidade para os próximos anos, non? Nos falábamos de ter un plan xeral de ordenación municipal que nos permitise axilizar as licencias e todos os trámites urbanísticos no Concello, ademais de xerar chan industrial para poder asentar empresas, xerar emprego, que a cidade, ademais dunha vocación residencial, tivese tamén unha vocación de emprendemento, unha vocación de xerar oportunidades de traballo para os veciños e veciñas que vivimos ali, que, por tanto, puidese medrar como capital de provincia que é. Falábamos dun problema de vivenda e de que o Concello tomase iniciativa tamén en materia de vivenda para solucionar os problemas que especialmente a xente moza, pero xa non só teñen para acceder a unha vivenda a prezo asequible na cidade de Pontevedra. Ou falábamos, por exemplo, de reverdecer a cidade, non? De que unha vez que se completou máis ou menos todo o proceso de humanización da trama urbana da cidade, puidésemos incorporar o río Lérez, incorporar o río dos Gafos, incorporar todos os espacios naturais que ten Pontevedra ao seu redor, incluso no seu interior, e que non teñen outras cidades, e que, primeiro, unha oportunidade de maior calidade de vida para os veciños e veciñas, e, en segundo lugar, tamén un reclamo turístico para, bueno, pues para a xente que nos quera visitar e tamén con eso xerar máis actividade e máis emprego. Bueno, diversas cuestións que, bueno, pues que non foron atendidas polo BNG, que eran todo liñas vermellas e, por tanto, bueno, pues nos decidimos que daquela, desde logo, nós non íbamos a entrar nun goberno simplemente para votar a favor de todo o que propuxese o BNG e de facer realidade simplemente o programa electoral do BNG. Por tanto, en coherencia, decidimos quedarnos fora do goberno e facer oposición, non? Que o que os cidadáns decidiron que fixéramos con eses 5 concelleiros que temos. Claro, unha vez que estamos na oposición, hai 2 formas de facer oposición, non? Pódese facer o que fai o Partido Popular, que é simplemente votar a todo que non, intentar que nas próximas eleccións pois arañar uns cuantos votos máis dos que teñen agora e intentar, que eu creo que non o vai conseguir e, en fin, as enquisas son tozudas e tras enquisas se demostra que non lle está dando resultado, pero intentar chegar á alcaldía cabreando a cidadanía, é dicir, impedindo que o goberno goberne e, por tanto, como a cidadanía está enfadada, a ver se me votan a min, teño sorte e son alcalde, non? Ou se pode facer unha oposición como a que eu creo que fai o PSOE, que é unha oposición responsable, asumir que somos partidos políticos diferentes, que temos proxectos diferentes, pero que o BNG necesita dos 5 votos do PSOE para poder sacar adiante as cousas. E, por tanto, ante cada cousa que queran aprobar, cada orzamento, cada modificación de crédito, cada cuestión que vai ao pleno, si queren contar cos 5 votos do Partido Socialista, hai que sentarse, hai que falar, hai que dialogar e hai que chegar a acordos. E haberá que facer, obviamente, que para eso son goberno, as cuestións que o BNG quere facer e quere poñer en riba da mesa, pero tamén aquelas cuestións que están no programa electoral do Partido Socialista e para as que a cidadanía nos deu os seus votos, non? E con esa oposición responsable co que estamos gobernando, non? Por tanto, como está Pontevedra 2 anos despois? Bueno, eu creo que podería estar mellor do que está neste momento.
Pero bueno, creo que con ese reparto de cromos que os cidadáns fixeron nas últimas eleccións, nos estamos facendo o que creo que a cidadanía espera de nós, non? Que fagamos a cidade gobernable, que saquemos adiante proxectos que o BNG non quere, que son do Partido Socialista, pero que necesita incorporar eses acordos para poder sacar os que el quere sacar, e ao mesmo tempo, bueno, pues que se resolvan os problemas dos veciños e veciñas no día a día, non? Ahora, si eu dicía hai 2 anos nas eleccións municipais que o goberno municipal, despois de 25 anos dunha xestión que non descubro nada novo, se digo que, bueno, pues que gozou do favor da cidadanía nas urnas, e é evidente que é así, non? Miguel Ángel Fernández Dores leva 25 anos sendo alcalde de Pontevedra. Pero axudas. Evidentemente, con sempre, axudas, sí, o Partido Socialista, un no goberno, unha oposición, sempre, claro que sí. Pero, e ademais moi satisfeitos, porque moitos dos progresos da cidade destes 25 anos levan o selo do Partido Socialista, non? Pero que era un alcalde e era un goberno que estaba xa falto dun certo refresco, falto de darlle un pulo novo, un impulso novo á cidade, eu creo que iso se ten acrecentado, non? Eu, desde logo, nestes 2 anos non coñezo un só proxecto novo na cidade que non sexan aqueles que afortunadamente para Pontevedra herdou o actual goberno das áreas que gobernaba o Partido Socialista no mandato anterior. Si falamos do Río dos Gafos, si falamos da parcela dos circos en Mollabao, do antigo campo de fútbol de Ponte Sampaio, se falamos do mercado municipal, da Vía Verde, falemos prácticamente do que falemos, da pasarela en 12 de novembro, da nova pasarela do tren que se vai facer agora, son todo proxectos que foron xestionados polo Partido Socialista no mandato anterior e que se están financiando grazas aos fondos europeos que o Partido Socialista negociou no anterior mandato e se están aplicando agora, non? Entón, non hai ideas máis aló de humanizar e de peatonalizar. Iso é o que Pontevedra necesitaba resolver hai 2 anos, que creo que, bueno, pues non resolveu de todo. É certo que hoxe temos máis forza e temos máis capacidade de impoñerlle ao BNG esas cousas que non quere facer na cidade, pero todavía nos fai falta máis forza para conseguir que de verdade a cidade teña ese refresco que necesita e ese camiño, non esa volta hacia atrás que pretende o Partido Popular, sino ese camiño hacia adiante, hacia unha cidade que, por suposto, sexa agradable para vivir, pero que tamén traballe en materia de economía, de emprego, de vivenda, de medio ambiente, de loita contra o cambio climático, que é o que quere o Partido Socialista e que espero, e é o traballo que nos queda durante os próximos 2 anos, espero que podamos conseguir nas próximas eleccións municipais. Na anterior entrevista que pasou vostede por aquí, fai un ano e algo, en números redondos, era bastante crítico, lóxicamente, que a postura de o señor Lores, porque non quería negociar, non lle gustaba negociar. Se hoxe tovera que decidir unha estimación nos proxectos que vostede levou na súa campaña e nos proxectos feitos ou que están en marcha, un porcentaxe, a mitad, máis da mitad. Dos que están en marcha estes 2 anos, eu creo que son do Partido Socialista pois o 90%. É dicir, é que eu reto a calquera que me diga algo que estea en obras neste momento na cidade que non xurda das áreas do Partido Socialista. Entón, está contento? Non hai. Estou contento con que a xestión que nos fixemos os 4 anos anteriores hoxe está fructificando. Por exemplo, vou poñer un exemplo. No primeiro ano nos non fomos quen de poder pactar o orzamento municipal porque o BNG seguía na mesma postura. Ou nos votades ao 100% do que nos propoñemos sin aceptar nada do que vos propoñedes, ou non sacamos adiante o orzamento. Pois nos dixe, bueno, pues nos así non podemos negociar, vamos a votar en contra. Este ano, bueno, creo que tamén a xente hai que deixarlle tempo ás veces, non, para que asuma a posición na que está. Este ano a postura foi totalmente diferente, non? Estiveron abertos a falar, a negociar e a dialogar, non? E, por tanto, o Partido Socialista, en coherencia, volveu poñer en riba da mesa o que hai un ano lles pedíamos, por certo, 100% aceptado todo, e foi posible negociar este ano o orzamento, non? Non só as cousas que decía antes, é que, por exemplo, hoxe os centros educativos de Pontevedra teñen duplicado o seu orzamento para mantemento gracias a que o Partido Socialista pediu pasar de 200 a 400.000 euros os cartos anuais para o mantemento de colexios públicos. Os camiños e a infraestructura no rural, fundamentalmente camiños, saneamento e demais, hoxe teñen incrementada a súa partida porque o Partido Socialista exixiu isto para poder aprobar os orzamentos municipais. Claro, pero esta é a política. Eu pido que se me diga, bueno, voulle decir sí, había un proxecto, en fin, medio compartido, pero que sí xurdiu dunha área do BNG, que eran os pabillóns polideportivos da Parda, que están sin empezar aínda, pero que parece que está o acordo asinado coa Xunta de Galicia para poder facelo. Fora diso, eu reto a calquera que nos estea vendo que nos diga unha soa obra que estea en marcha neste momento na cidade
que non dependa dunha concellería que o Partido Socialista xestionaba no anterior mandato municipal, porque non hai ninguna. Isto lle dará un pouquiño, que lectura fai entonces con esta situación, con este análisis da política, a sondaxe publicada por a Voz de Galicia fai unha semana, fai uns días, sobre que se daría o mismo resultado que se dou no ano 23. É dicir, maioría... Bueno, mira, eu estou moi contento con esa enquisa de sondaxe. Sí, claro, desde o punto de vista do pero digo porque as enquisas hai que velas en perspectiva habitualmente, non? Entón, temos que saber o que sondaxe dicía hai un ano, hai 2 anos, e o que dicía no mesmo momento no que estamos agora do mandato anterior, non? As enquisas de sondaxe son bastante precisas, son enquisas que teñen unha boa calidade e que orientan bastante ben os resultados, claro, pero son fotos do momento, efectivamente, o momento exacto no que estamos. Si nos collemos, dame igual, a última enquisa de sondaxe antes das eleccións municipais, ou a enquisa que se fixo a mitad do mandato anterior, o Partido Socialista hoxe está na maior estimación de voto, depende se collemos a do ano pasado ou a deste, pero entre o 18-20% de intención de voto, é a maior estimación de voto que tivemos nunca en Pontevedra nos últimos 20 anos. É dicir, si este é o punto de partida que nos dan as enquisas, estamos no mellor punto de partida que tivemos nunca desde que Miguel Anxo Fernández Lores é alcalde de Pontevedra, non? E, por tanto, eu creo que é un nivel de optimismo importante, sen confiarnos, evidentemente, e sabendo que queda moito traballo por facer, pero un moi bo punto de partida de cara ás próximas eleccións municipais. E eu creo que, efectivamente, o que está pasando é que se está valorando moito esa xestión responsable que desde a oposición está facendo o Partido Socialista. Si nas últimas eleccións con unha expectativa de concelleiros que oscilaba entre os 3 e os 4, dependendo do día no que se publicase a enquisa, sacamos 5 concelleiros, quere dicir que neste momento estaríamos xa a 2 anos das eleccións na posibilidade de medrar 1-2 concelleiros máis, e iso significa que teñen que sair de algún sitio, evidentemente. E o sitio do que saen, vendo as tendencias de voto, pois previsiblemente será de 2 sitios, do BNG e da abstención. Non? Por tanto, se facemos un traballo serio, nós estamos en condicións, e creo que vamos a chegar así, de en 2 anos poder estarlle disputando ao BNG a condición de forza política máis votada da parte progresista do voto, digamos, non? E hai outra cousa clarísima, eso dá igual que consultemos sondaxe, que consultemos calquera enquisa que consultemos ou que falemos coa xente na rúa. O que está claro que Rafa Domínguez nin vai sacar maioría absoluta, nin está perto, está lonxísimo de sacar maioría absoluta, non? Por tanto, quen quera cambio en Pontevedra nas próximas eleccións municipais, pois vai ter que decidir si mantén ao BNG como forza política máis votada da esquerda ou confía nunha alternativa que é o Partido Socialista para, co modelo de cidade que nos gusta, como modelo de cidade no que nos sentimos cómodos, pero sabendo que necesitamos refrescalo e poñelo a punto, imos máis aló, somos máis ambiciosos e iniciamos un novo tempo da man do Partido Socialista. Os outros dos protagonistas xa se manifestaron de que queren. O PSOE tamén se manifesta, o señor Puentes tamén quere? Bueno, eu evidentemente quero ser alcalde, quero ser candidato, nós temos tamén os nosos plazos internos. O día 21 de xuño celebraremos a Asamblea Municipal para renovar a dirección local do partido. Eu presentareime a secretario xeral, a líder local do partido. Espero gozar da confianza da militancia e a partir de aí poder iniciar ese traballo incansable, imparable de 2 anos para manter a confianza que nos deron 7.000 e pico veciños e veciñas de Pontevedra e duplicar ese nivel de confianza e poder efectivamente acceder á alcaldía de Pontevedra e protagonizar ese novo tempo na cidade. Bueno, antes de meternos en outros proxectos que vamos a analizar, e entre eles o proxecto do Río do Gazos, que transforma parte da cidade, principalmente a zona de Campolongo e todo isto, pero a semana pasada se abría con unha pelexa a nivel de navalladas e tal, se abría un debate sobre a seguridade que ven denunciando, a seguridade ciudadana que ven denunciando desde fai bastante tempo o Partido Popular e que incluso achaca un pouco ás deficiencias que teñen os servicios sociais. Cal é a valoración que fai vostede, señor Puentes? Bueno, eu, en primeiro lugar, os feitos en sí, non? Eu creo que foron uns feitos graves, evidentemente, uns feitos aos que non estamos acostumados os veciños e veciñas de Pontevedra, non? A mellor se nos din que pasan en Madrid, en Barcelona ou noutras cidades máis grandes, bueno, pois
non nos resultaría tan extraño, desgraciadamente, pero desde logo non hai que minimizalo, son os feitos graves, son os feitos ademais que aconteceron con todos os elementos posibles para que os valoremos máis gravemente, non? A luz do día, ao pé dun parque infantil, diante dun colexio, diante de menores, con xente na rúa e dun xeito violento, ademais, non? Con xa non só unha pelexa, sino con arma blanca, bueno, algo que indubidablemente é grave e que cometeríamos un erro se o minusvaloramos ou se miramos para outro lado, non? E hai que tomar conciencia de que isto que, bueno, pois afortunadamente a primeira vez que vemos algo así a plena luz do día, non a primeira vez que hai coiteladas en Pontevedra, que desgraciadamente pasa como no resto de cidades en varias ocasións, non? Pero con esta exposición pública a primeira vez que o vemos, non? Por tanto, bueno, pois hai que tomar medidas para que isto non vaya a máis, non? Para que se quede afortunadamente nun feito aislado, non? Pero creo que cometemos un erro tamén gravísimo e eu creo que comparto con a maioría de pontevedresas e pontevedresas unha sensación dunha certa vergoña allea, por non dicir repugnancia, cando vemos a utilización partidista, a utilización carroñeira incluso que fai o Partido Popular deste asunto, non? Que non se diferencian nada do que Vox e o Partido Popular fan noutras zonas de España, desgraciadamente, non? A mí me gustaría ver un Partido Popular en Pontevedra máis moderado, máis centrado, como ten o Partido Popular en outras zonas de Galicia, ou en outras zonas incluso de España, non? Pero desgraciadamente estamos caendo na ayusización da política pontevedresa por parte de Rafa Domínguez e por parte de Pepa Pardo, non? Da súa número 2. E claro, eu cando vexo ante uns feitos, insisto, graves, como os que aconteceron en Barcelos outro día, que a reacción do Partido Popular é convocar a menos de 24 horas unha rolda de prensa ali, in situ, no mesmo lugar dos feitos, non? Que digo, que necesidade haberá de facela ali, non? Ten unha sala de prensa no Concello onde pode facer unha rolda de prensa sin ese amarillismo, sin ese populismo, sin esa vontade de buscar, parece que ata a gota de sangre que quedas ali en Barcelos facendo esa rolda de prensa, non? En segundo lugar, cando a reacción a esa rolda de prensa é pedir a dimisión do alcalde e a comparecencia do ministro do Interior no Congreso dos Deputados por esa pelexa que se produce en Barcelos, non? Creo que é unha sobrefrenada absoluta, non? Porque claro, digo, o Partido Popular, por exemplo, li outro día nun xornal, en Ferrol, que é a única cidade que goberna o Partido Popular con maioría absoluta, ademais ten mans libres para facer o que queira. En Ferrol houbo ano pasado 14 pelexas tumultuarias na cidade, con arma blanca unha boa parte delas, con katanas incluso, non só con coitelos. Tamén van pedir a comparecencia do ministro do Interior, van concentrarse ali a facer, en fin, roldas de prensa no lugar dos feitos. É dicir, eu creo que a xente precisa que sexamos e nos pide que sexamos un pouco racionais e que sexamos responsables, non? Entón estou seguro que ante estes feitos graves o que quere que as forzas políticas que temos representación no Concello actuemos conxuntamente, nos sentemos, falemos, acordemos e busquemos medidas para que isto non se repita, non? Pero ese amarillismo a mí, insisto, a mí resultame absolutamente repugnante, non? E logo, por parte do Partido Popular, hai un certo tufillo en todo isto a clasismo, a porofobia, a xenofobia, porque non se pon o foco en outros focos de delincuencia de traxe e corbata que hai na cidade, non? Ponse o foco sistemáticamente en persoas que están en risco de exclusión, mezclase isto que pasou en Barcelos, que ao final é unha pelexa, segundo aparece, non? Apunta a policía, unha pelexa entre bandas polo menudeo, polo trapicheo de droga e venta de droga nese punto da cidade, con persoas indixentes en risco de exclusión que tamén temos que abordar e que tamén o BNG está demasiado pasivo en este asunto, non? Que temos en outros puntos da cidade como na Ferrería ou en Augusto García Sánchez que, aínda que estadísticamente non son obxeto de intervención policial ou de denuncias policiais, pero si xeran unha sensación de inseguridade tamén nunha parte dos veciños e veciñas porque presencian pelexas todos os días, hai insultos, hai berros, hai consumo de drogas, de alcohol na rúa, e a iso hai que afrontar. Entón, o PP fai un remexido de todo isto para intentar convencernos de que vivimos nunha cidade insegura na que, e eu quero entrecomillar e repetirei esta saciedade, unha frase de Rafa Domínguez outro día: Pontevedra se ha convertido en una ciudad en la que a uno lo acuchillan por la tarde cuando pasea por la calle. Claro, eu digo,
Que pensan os hosteleiros cando Rafa Domínguez e o Partido Popular proxectan esta imaxe da cidade cara fora? Que pensa a xente que ten apartamentos turísticos, que ten hotéis, a xente que ten comercios na cidade, cando se di hacia fora, hacia os medios de comunicación e se pide que o ministro do Interior compareza no Congreso dos Deputados porque vimos nunha cidade na que nos acoitelan cando vamos pola calle? Claro, creo que hai que ser un poquito responsable e ter un pouco de medida tamén onde estamos. Por tanto, e remato xa con este tema, eu creo que o que procede é sentarnos as tres forzas políticas que temos representación no Concello, BNG, Partido Popular e Partido Socialista, que vexamos como afrontamos este problema, non de inseguridade, este problema, porque os datos son tozudos. Faltan efectivos. Este problema de convivencia que temos na cidade, e entre todos podemos solucionarlo. Efectivos, claro que, baixo o noso punto de vista, claro que faltan, sobre todo, da policía local, pero precisamente o día antes de que se producise esa pelexa en Barcelos, o Partido Socialista e o BNG pactamos unha modificación de crédito de 28 millóns de euros, para decir, incorporar 28 millóns de euros ao orzamento municipal do Concello, e entre as medidas que se incluían nesa modificación de crédito estaban o completar ao 100% a proposta do Partido Socialista, completar ao 100% a plantilla local, a plantilla da Policía Local de Pontevedra, é dicir, incorporar uns 20 axentes aproximadamente sobre os que temos a día de hoxe, desde agora ata mediados do ano que ven aproximadamente, para que a Policía Local teña efectivamente máis efectivos que ten de menos, e iso tamén é un problema que está en riba da mesa, non? Ou, por exemplo, cando se aprobou o orzamento municipal do ano 2025 en xaneiro, tamén a proposta do Partido Socialista se incorporou unha partida para incrementar o personal dos servicios sociais municipais e que os servicios sociais teñan máis capacidade de atención da que teñen neste momento, non? Entón, claro que sí, eu creo que é moi responsable o que fai o Partido Popular, e non é responsable tamén o que fai o BNG, que é simplemente minusvalorar o problema, dicir que non pasa nada e que, bueno, pues que tampouco hai que facer nada. Nós creemos que sí que hai que actuar, pero hai que actuar na súa xusta medida e sin demagoxia, sin amarillismos e sin intentar gañar votos a costa de desgracias como a que vivimos en Barcelos outro día. Pensión e política de vivienda social, non? Bueno, o Plan Xeral de Ordenación Municipal é unha necesidade que o Concello ten desde hai moito tempo, sabemos cal é a postura do BNG e aí non se lles pode dicir que nos mentiran. Eles dixeron na campaña electoral e seguen sostendo a día de hoxe que mentres teñan a alcaldía de Pontevedra eles non van facer o Plan Xeral de Ordenación Municipal. Nos creemos que é un erro gravísimo, fundamentalmente por dúas cuestións, non? En primeiro lugar, non temos un só metro cadrado de chan industrial neste momento na cidade. Iso non é un brindis ao sol, é dicir, é que se mañá ven unha empresa que se quera asentar en Pontevedra, non temos terreo onde asentala, non? Por iso tamén, na modificación de crédito do outro día, a proposta do PSOE se inclúe unha partida para que con Zona Franca de Vigo estudiemos bolsas de terreo que teñamos no término municipal de Pontevedra susceptibles de poder converterse en terreo industrial e a partir de aí Zona Franca de Vigo se compromete a pagar íntegramente o desenvolvemento desa nova área industrial na que se podan asentar empresas na cidade, non? Pero que ademais o Plan Xeral de Ordenación Municipal implica retrasos absolutamente, bueno, estratosféricos, como os que padece calquera persoa casi que pide unha licencia para construir en Pontevedra a hora de obter eses permisos, porque como temos un Plan Xeral de Ordenación Municipal que non está adaptado á lei actual, cada vez que alguén pide unha licencia hai que cotexar o Plan Xeral de Ordenación Municipal, o Plan de Ordenación do Litoral da Xunta de Galicia, as directrices de ordenación do territorio, ver que case todo, e iso implica tempo. Se tivamos un plan adaptado á lei, era mirar o plan e xa temos a licencia dada automáticamente, non? E logo significa tamén, no rural, onde temos un problema de asentamento de poboación, significa que non temos recoñecidos núcleos de chan rural, núcleos nos que podamos ir asentando esa población en torno aos que xa temos neste momento nas diferentes parroquias de Pontevedra, e que, por tanto, a xente que quere vivir no rural de Pontevedra moitas veces ten que marchar a concellos limítrofes porque non ten terreo na súa cidade para poder vivir, non? Bueno, pois todo isto implica, e a lógica dictaría, que deberíamos ter un Plan Xeral de Ordenación Municipal, pero, bueno, quen está gobernando neste momento non ten esa vontade e entón, pois, teremos que esperar a ter maiorías alternativas, eu espero que con un goberno socialista a fronte do Concello de Pontevedra para poder desenvolver ese Plan Xeral de Ordenación Municipal, pero é básico e é necesarísimo para a cidade. Non será por anos de falta de goberno, non? Bueno, de maiorías suficientes para sumar esa vontade. Non o digo por vostede, o digo por o alcalde, pero aí, insisto, aí o BNG, e hai unha discrepancia absoluta que temos co BNG. O BNG foi sempre claro, dixo que isto eles non o querían e non les facía falta, non? Claro. E eso, frena que non poida haber empresas, frena cal sería ou cal está sendo ou como valora vostede a política
de promoción económica tanto no centro como no que no término municipal para o pequeno comercio, para a pequena empresa, para o autónomo, para tal, as condicións e tamén as taxas e impostos que ten. Bueno, eu creo que aí o fundamental, vamos a ver, o pequeno comercio, a pequena empresa normalmente nútrense da actividade económica que a gran empresa ou asentamento poboacional xera ao seu redor. O camiño, o turismo... Claro, sí, efectivamente, se temos unha cidade que non ten gran industria, é difícil que o pequeno comercio e a pequena empresa subsistan, porque normalmente ou viven dos salarios dos traballadores da gran industria ou de ser proveedores desa gran industria, non? E ao mesmo tempo, bueno, claro, se non temos incremento de poboación, pois reducimos tamén o número de clientes potenciais dese pequeno comercio. Por tanto, eu creo que o que necesita Pontevedra efectivamente traballar ese desenvolvemento industrial. Eu ás veces, digo yo sinceramente, ás veces síntome un pouco friki cando falo disto, porque teño a sensación de que o resto do mundo e o resto de gobernos municipais viven absolutamente preocupadísimos de captar investimentos para a súa cidade, de asentar empresas, de xerar emprego, xerar actividade económica na súa cidade, e moitas veces cando vexo o goberno municipal do BNG, creo que realmente só vive pensando en que adoquíns vai colocar na seguinte rúa que vai peatonalizar, non? Para min iso é un erro, e ademais é que é perfectamente compatible ter unha cidade vivible, unha cidade amable, unha cidade na que pode vivir plácidamente moito mellor do que se vive no resto de cidades de Galicia, porque Pontevedra eu creo que é a cidade na que mellor se vive de toda Galicia, e ao mesmo tempo poder ter empresas, poder ter industria, non só da capitalidade administrativa, efectivamente, non? E dille unha persoa que é traballador da administración pública, sí, é dicir, pero que eu creo que necesita... Pero que é compatible as claro, dúas totalmente, e se queremos ser capital de verdade da provincia, claro, temos que ter esa capacidade económica, esa forza económica, e máis temos ao lado algo tan importante como é Vigo, que é unha cabeza tractora que ben aproveitado nos permitiría desenvolvernos nese entorno. Temos o Porto de Marín ao lado, un dos portos de interese xeral que temos na comunidade autónoma, que non aproveitamos e que vivimos de costas a él sistemáticamente. Non? Quer dizer, eu creo que aí sí que hai que facer un esforzo, e o BNG non fala desto, e o PP fía o todo a ENCE, só fala de ENCE, non hai outra política industrial que non sexa ENCE na cidade, e creo que non é precisamente o modelo de industria que necesita Pontevedra. Claro, señor Puentes, que nos quedan 2 ou 3 minutos nada máis, e me gustaría que falara de ENCE, que falara de Altri, que falara do dragado do Lere, do río do Gafos, do nodo de Bombeiros... Resumo yo todo rapidamente. No, arregleo todo. Bueno, pois mire, o Río dos Gafos é unha das apostas do Partido Socialista que encaixan perfectamente con ese modelo de cidade verde sostible que nos queremos desenvolver e empezamos a desenvolver cando estábamos gobernando no anterior mandato municipal, que se vai facer realidade grazas a unha subvención de máis de 2 millóns de euros de fondos europeos que o Partido Socialista conseguiu no anterior mandato municipal, que o BNG non quería executar e que está executando porque non lle queda máis remedio, porque xa estaba esa subvención conseguida. Esperemos que non se perda, porque o prazo remata o 31 de decembro deste ano para poder ter executada a obra. Ve vontade de que se perda? No, a obra hai que facela xa sí ou sí. O problema é que apaguemos nós con fondos propios ou que podamos aproveitar os fondos europeos conseguir no anterior mandato. Eu confío en que haxa unha prórroga para que non se perdan eses fondos, pero perdimos un ano de execución pola tozudez do BNG e neste caso do concelleiro César Mosquera de facer un estudo xeotécnico que non facía falta para nada, simplemente para xustificar e intentar facer ver que o Partido Socialista non deixara todos os deberes feitos e entón agora tiñan que facer a obra como súa, non? Pero bueno, en todo caso, vaise facer, en Campolongo o río vai estar destapado, creo que vai ser unha revolución urbanística moito mellor que do que estaba antes, calidade de vida para esa zona da cidade, e ademais se vai continuar na zona da Tablada, que é o seguinte tramo, xa quedou a obra feita por parte do Partido Socialista no anterior mandato, e nos orzamentos que aprobamos neste ano xa metemos o proxecto para ir de Rosalía de Castro hasta a desembocadura e completar o río dos Gafos. O nudo de bombeiros parece que por fin vai entrar ora en funcionamento a obra, en inicio xa en reinicio a obra, e vamos ter ese novo enlace coa autoestrada do Atlántico xa completado, despois de centos de gobernos de España que non executaron a obra, este vaina executar. E con respecto, que máis eran? Altri e Ence. Con respecto a Ence, a nosa postura en Ence clarísima de toda a vida. Nós creemos que
Ence non está na ubicación adecuada, nós defendemos que Ence ten que estar en Pontevedra e ten que estar no término municipal de Pontevedra, unha comarca de Pontevedra, pero fora de Lourizán e fora da ría. Eso se nos pretende convencer desde todas partes que é imposible, pero o certo é que a realidade é terca. No goberno bipartito de Emilio Pérez Touriño eso estivo pactado con Ence e, por tanto, si era posible no ano 2009, ten que ser posible a día de hoxe. E, ademais, cando vamos a Altri, resulta que a Xunta de Galicia nos di que para Altri barallou ata 9 ubicacións posibles en Galicia. En cambio, cando falamos de Ence, dinos que non hai ninguna ubicación posible en Galicia para poñer Pero a nova de Ence nas Pontes sí que funciona. Sí, bueno, o de Ence nas Pontes é unha cosa totalmente diferente, porque aí sí que é un tema de fibras textís que non teñen nada que ver coa celulosa. Entón, o de Ence, eu creo que hai que seguir traballando no traslado, que ao final vai ser a única fórmula posible para que Ence non marche de Pontevedra e ao mesmo tempo non este nun sitio que molesta como Lourizán, e ao mesmo tempo hai que exixirlle... E se Pontevedra non ten suelo? Pontevedra vai ter suelo, porque vai por zona franca con este acordo orzamentario, vai desenvolver ese chan industrial, non? E ao mesmo tempo hai que exixirlle a Ence, hai que exixirlle a empresa que cumpla con Pontevedra, que os compromisos que de boquilla dixo e lle prometeu aos representantes dos traballadores para executar en Pontevedra, que o faga, é dicir, que incrementa a plantilla nos números que dixo que iba a incrementar, que lle dé aos traballadores os beneficios e que cumple eses acordos que se firmou cos seus representantes e que se invirta na fábrica de Pontevedra, que é unha fábrica absolutamente obsoleta, cunha caldeira que está a punto de caducar, ou xa caducada desde hai tempo, e que precisa investimentos e precisa modernización. E a quen mellor lle ven toda esta polémica dos recursos e demais é a propia Ence, porque ten sempre a excusa perfecta para non cumplir cos seus traballadores e para non cumplir coa cidade de Pontevedra. E con respecto a Altri, nos estamos radicalmente en contra. Altri é un proxecto que é ao final, bueno, unha gran mentira. Empezou sendo unha fábrica de fibras biotextís, hoxe é unha celulosa como a Ence, e o que pasa é que Ence multiplicado por 20, non? E multiplicado por 20 nunha zona como é a Ulloa e como é Palas de Rei, absolutamente virxe, ao pé do Camiño de Santiago, cunha afectación clarísima que vai ter ao río Ulla e a ría de Arousa e todo o marisque, non? Por tanto, nós non cremos que Pontevedra precise dunha segunda celulosa, Galicia precise dunha segunda celulosa desas dimensións, máis aínda eu deixaría unha pregunta no aire, non? Altri é unha empresa portuguesa. Portugal é un país no que o chan é moito máis barato que en Galicia e no que a man de obra segue sendo máis barata que en Galicia. E na fronteira portuguesa ten os eucaliptos galegos a tiro de pedra exactamente igual que se estivese en Palas de Rei. Por que Altri non se instala en Portugal e se instala en Galicia, non? Esa é a gran pregunta que hai que resolver. E aí o que espero que efectivamente Altri pretendía financiar isto con 250 millóns de euros de fondos públicos para xerar 250 postos de traballo, é dicir, 1 millón de euros de fondos públicos por cada posto de traballo que supostamente vai xerar en Palas de Rei. Eu espero que o Goberno de España, como xa fixo con ese primeiro paquete de fondos, non lle conceda os fondos públicos a Altri e que eso inviabilice o proxecto, porque é ridículo que unha celulosa nos pida fondos para descarbonizar e para traballar a economía verde en Galicia. Dragado, que é importante e que ademais se leva aí tamén enfrascado, o PP lle bota a culpa ao BNG, o BNG e o PP tamén ao PSOE, a Madrid, digamos. A final, collese antes a un mentiroso que a un coxo, non? O Dragado Lorez é unha obra fundamental, unha obra que precisamos na cidade, precisa primeiro o sector marisqueiro para poder ampliar a súa zona de marisqueiro e poder xerar máis actividade en torno a este motor económico que temos na cidade, precisa o Clube Naval para poder poñer en valor e maximizar os pantaláns e o porto deportivo que temos no centro da cidade, e necesitámoslo desde o punto de vista ambiental tamén, non? Para recuperar efectivamente ese cauce de Lorez na zona máis urbana da cidade, e os clubes deportivos para poder todavía gañar máis espacio de deporte no río, non? Bueno, por que non está feito a día de hoxe? Bueno, pois porque o Partido Popular eu creo que se quera forrar eses cartos simplemente, non? Primeiro o PP planteou unha opción de depósito dos lodos do Lérez que eran tambo, obviamente o sector marisqueiro de Poio e de Pontevedra protestou porque lles iban poñer uns residuos, bueno, de dudosa composición dentro da río ao final. Optouse pola solución de leválos a Sálvora, de traelos a Sálvora, aí protestou o sector marisqueiro da Ría de Arousa, eu creo que tamén con razón, porque tiña unha afectación previsiblemente importante. Votamos 3 anos ou 5 anos discutindo se tiña que decidir o Goberno de España ou tiña que decidir a Xunta de Galicia onde había que depositar eses lodos. Ao final o Goberno de España fai un informe, o CEDEX, que depende do Ministerio de Fomento, fai un informe no que lle di a Xunta de Galicia que ten 3 zonas posibles de depósito nas Rías Baixas, unha Sálvora, outra fora de Sálvora e outra á altura das Cíes.
E iso é o que se acolle a Xunta de Galicia para dicir, non, nos dan a opción de Sálvora, vamos a Sálvora, pero o informe hai que lelo, e o informe o que di é que a zona de Sálvora, esa que se utilizou sistemáticamente hasta hai uns anos, máis próxima á terra, sería prioritaria frente ás outras, son un único sentido, en que a lei, como marco xeral, di que si podemos depositar lodos onde xa os depositamos anteriormente, mellor iso que sacrificar novas zonas. Pero, di o informe, sempre cando a afectación ao medio ambiente e a outras actividades económicas vinculadas ao mar sexa similar. E aí é onde o punto de Sálvora decae, porque evidentemente está dentro do perímetro de seguridade do Parque Nacional das Illas Atlánticas e está moito máis próximo ao marisqueo da Ría da Arousa. Por tanto, a Xunta de Galicia o que ten que facer é decirlle ao Ministerio de Transición Ecolóxica que deposita os lodos do Lérez ou ben fora das CIES ou ben fora de Sálvora, ou tratalos en terra, que é outra posibilidade, máis cara, pero é outra posibilidade. Entón, que deixen de marear a perdiz e que fagan dunha vez esa proposta para que o Goberno de España lles poda autorizar, porque no momento no que o fagan, si é conforme ese informe que fixo o Ministerio de Transición de Fomento, vañes a autorizar ese depósito de Señor lodos. Fuentes, acabou o noso camiño. Bueno, pois volveremos outro día, cando vostede queira. Mañán a mañán. Sin problema ningún. 20 segundos para decir o que vostede queira o que o neño preguntei. Bueno, no, eu creo que tocamos prácticamente todos os temas, pero insisto, eu o que me gustaría é que neste ecuador de mandato no que estamos, bueno, pois poidamos incrementar aínda máis de cara aos 2 próximos anos o contacto permanente coa cidadanía, o traballo de rúa, que a xente se anime a trasladarnos todas as queixas, as inquedanzas que teña, que nos cada acordo que facemos co BNG, cada pacto de presupostos, cada pacto de modificación de crédito que facemos, o único que incorporamos aí son propostas que a cidadanía e que as asociacións da cidade nos fan chegar para mellorar os problemas que teñen no seu día a día. Este é o camiño que imos seguir os 2 próximos anos e espero que sexa merecedor desa confianza para poder iniciar ese novo tempo na cidade e gobernar Pontevedra desde a alcaldía durante os próximos 4 anos. Que se cumpla, que así sexa. Moitísimas gracias. Un placer contar con vostede nesta nova edición de Falemos. Hasta unha vindeira ocasión. Moitísimas gracias e moi boa noite. Gracias, boa noite. Boa noite. Nos vamos a publicidade e dando os patrocinadores recibimos a Fernando García, portavoz do Partido Popular no Concello de Boiro. Así que non me perdan moito para analizar deste Concello do outro lado da ría. Hasta ahora mismo, hasta un momentillo.